Bo día, son Ricardo Fandiño Pascual e son psicólogo clínico e presidente da Asociación para a Saúde Emocional na Infancia e na Adolescencia, ASEIA. Bueno, como é lóxico, os nenos sí que están afectados por esta situación que estamos vivindo, o que a súa vida cotiá interrompiuse de súpeto, saíron das súas aulas, das súas moitísimas actividades cotiás para atoparse confinados nas casas, cas súas familias, moitos deles, outros, por exemplo, centros de menores. Outra cousa é pensar se esta afectación vai ter consecuencias ou non as vai ter a medio prazo, e iso depende de moitas cousas, non? Entre elas depende pois, das características dos propios nenos, da súa idade, do seu carácter, do seu proceso madurativo, o momento no que se atopan, pero tamén, e isto non o debemos perder de vista en ningún momento, das características da familia, do entorno familiar, da vivenda, das características socioeconómicas. Non? Penso que non debemos caer nunha romantización, no, do confinamento dos nenos, que as familias, no, que moitas veces decimos, bueno, unha gran oportunidade para que os nenos pasen tempo cas familias. Hai ocasións nas que sí, isto pode ser así, pero hai ocasións que isto non é tan sinxelo. Primeiro, porque a exigencia para as familias está sendo moi grande. Segundo, porque é evidente que o proceso madurativo do neno e o proceso de socialización do neno non se dá únicamente nun entorno familiar. E despois porque fundamentalmente o que os rapaces precisan son entornos seguros, estables, cun alto grado de previsibilidade. E iso, bueno, pues non sempre é así. O entorno familiar non sempre é un entorno seguro. Podemos pensar que en moitos casos é así, pero hai outros nos que debemos pensar que non o é. Por outra parte, a capacidade de dar estabilidade nestes momentos pues, depende moito das condicións sociais, laborais, nas que se atope a familia. E, por último, non lles estamos dando previsibilidade. O que, en principio, foi un confinamento de 15 días, foise, bueno, pues, alongando progresivamente. En estos momentos, aínda non estamos en condicións de decirlle os nosos fillos, as nosas fillas, os rapaces que temos ao noso cargo, cando vai rematar o confinamento. Co cal, bueno, é un proceso complicado para eles. Debemos ter en conta tamén que as consecuencias teremos que valoralas a medio prazo, as que haxa, e que o proceso de desconfinamento tamén necesitará de un proceso de adaptación. É certo que os rapaces teñen unha capacidade de adaptación importante pola súa propia característica, pola propia flexibilidade que teñen, pero tamén debemos ter en conta que en ocasións podemos ataparnos con procesos de sobreadaptación que pasado un tempo poden derivar en maior irritabilidade, por exemplo, ou nunha expresión do malestar a través de somatizacións que nestes momentos non estemos vendo nos podamos atopar a medio prazo. Pero, como digo, eso vai depender moito das características de cada rapaz. As tomas de decisións que se están a facer penso que son pensando fundamentalmente en nenos dun entorno urbano, dun nivel socioeconómico medio, e que teñan cuidadores disponibles emocionalmente para o seu cuidado. A medida que vai avanzando o confinamento, teño a impresión de que se vai caíndo na conta de que esas condicións non se dan, dende logo, en todos os casos, ni moitísimo menos, non? Non esquezamos que foi nun segundo momento cando se lembrou que había rapaces con problemáticas específicas, por exemplo, rapaces con trastorno do espectro autista que necesitaban sair de casa todos os días. E fixo falta un segundo momento para caer na conta desta realidade. No caso dos adultos existen excepcionalidades. Os adultos estamos confinados, pero
podemos sair de casa, porque facemos traballos esenciais, porque podemos ir a facer a compra, porque podemos ir a mercar tabaco, bueno, toda unha serie de excepcionalidades que todos os coñecemos. No caso dos rapaces, esas excepcionalidades non existen. Eso debe levarnos a reflexionar sobre esto, ¿no? Que medidas temos que tomar? Bueno, primeiro, sei que é complicado, ¿no? Pero o temos que decir que temos que esforzarnos en darlles aos rapaces indicacións precisas, con períodos de tempo que se sean previsibles. A confusión non lles axuda. Levan xa moitas semanas nas casas, non saben realmente cando van poder sair, e a información que teñen do seu eido académico, por exemplo, ata agora ten sido moi confusa, verdad? Entón, necesitan entornos de previsibilidade. É fundamental que os rapaces podan sair pronto a facer algún tipo de actividade. E non podemos tardar moito en que volvan a socializarse entre eles. Os rapaces necesitan moverse tamén nun entorno entre iguais. Esa necesidade máis nunhas idades que noutras, pero esa necesidade existe para todos eles. E por último, non podemos esquecer que a violencia familiar, que ese entorno, o entorno familiar é o entorno no que máis violencia se exerce cara aos rapaces, pois a violencia familiar solo se pode detectar visibilizándoa fora do entorno familiar. Non podemos tardar moito en que os rapaces retomen actividades fora do entorno familiar, con outros adultos de referencia, os docentes, os profesionais que interveñan con eles dunha maneira ou doutra, as actividades extraescolares, etc. Respecto á terceira pregunta, bueno, a toma de decisión sobre os nenos eu penso que ten de ser moi adultocéntrica. Moitas veces ten máis que ver cos intereses dos adultos que cas necesidades dos nenos. Habitualmente non se fomenta a expresión de nenos e nenas e dos adolescentes sobre asuntos sociais de importancia e tampouco sobre asuntos que lles afectan a eles. Vou a poñer un exemplo moi claro. En toda a polémica que se ten desenvolto sobre a necesidade ou non de impartir determinadas actividades nos centros escolares relacionadas, por exemplo, ca educación sexual, a mí me parece que se fixe un debate moi adultocéntrico, escoitouse pouco o punto de vista dos rapaces sobre cales eran realmente os seus intereses nese sentido, por poñer un único exemplo, non? Pero isto podería estenderse a moitos outros exemplos. Máis cousas a comentar? Bueno, eu aproveitaría para facer unha reivindicación da escola pública como espacio de socialización e de igualdade de oportunidades. A escola non é únicamente un espazo académico. Ali fanse moitas cousas, ademais de aprender materias. Os rapaces se relacionan entre eles e se relacionan con adultos de referencia. A escola pública cumple unha función social fundamental. A teledocencia pode paliar, que non solucionar, pero sí paliar, as carencias académicas durante o confinamento, pero en ningún caso a teledocencia sustitúe a escola, porque non pode cumprir todas as súas funcións. E creo que este é un momento de lembralo, porque estamos vendo claro, e de reivindicalo. E por último, outra temática sobre a que nos soen preguntar é sobre o uso de pantallas nestes días, non? Bueno, o que hai semanas nos preocupaba moito o exceso de uso de redes sociais por parte de adolescentes que podía leválos a sair, digamos, dos espacios máis públicos da rúa para relacionarse dun modo máis telemático ca incidencia que iso puidera ter.
nestos momentos aparece como unha solución temporal, digamos, para que os rapaces se sigan relacionando entre eles, máis para os adolescentes que para os máis cativos, pero sí que aparece como unha solución. Pero o abuso deste modo de relación pode facelos caer nun mundo dunha certa autorreferencialidade na que se relacionan únicamente entre eles, perden o contacto con adultos e incluso pasan a estar informados, pasan a estar comunicados únicamente a partir de intereses excesivamente adolescentes. Co cal é importante por un certo límite aí, e tamén é importante que introduzamos a figura do adulto no uso da pantalla. É dicir, bueno, esta práctica tan habitual, non? Nos entornos familiares actuais de que cada membro da familia está vendo unha pantalla cun determinado tipo de contido, o podemos sustituir por compartir todos unha pantalla e compartir todos contidos, non? A condición de despois poder facer un análise entre todos do mesmo. Quero decir que temos que ter a capacidade de deixar que os rapaces vexan as noticias con nós a condición de que eles teñan dereito a opinar sobre as noticias que ven e dar o seu punto de vista, e temos que tamén os adultos ter o coraxe e a valentía de introducirnos nos contidos propios de adolescentes para tamén axudarlles a ter unha visión crítica dos mesmos e empaparnos da súa perspectiva. Bueno, pois nada máis, un saúdo para todos.